días. Hoxe imos presentar un tema do programa da materia de toxicoloxía que trata sobre as generalidades dos pesticidas. Hai uns 10 anos participei nun seminario foro internacional que trataba sobre nutrición e saúde, organizado polo Banco Mundial. Os participantes éramos europeos e africanos. Eu pasei vergoña. E por qué? Porque os europeos falaban das súas patoloxías, enfermedades, como consecuencia do exceso de consumo de alimentos e tamén pola incorporación de sustancias como os pesticidas. E os africanos falaban de morte pola inanición, debido á pérdida das colleitas dos cultivos alimentarios. Falaban de fame. Para reflectir esta realidade, imos estudiar a avaliación beneficio-risco do emprego de pesticidas. Precisamente a través desta táboa móstranse as perdas segundo o uso dos pesticidas, tenindo en conta a naturaleza das perdas, expresado en porcentaxe, en gandeiría, enfermedades e cultivos. Pode verse que as rexións África, Asia e Sudamérica presentan as maiores perdas, expresado suliñado en color vermello, e precisamente o tanto por cento de pesticidas empregados é menor. E viceversa, os países máis desenvolvidos presentan menos perdas polo uso de pesticidas maior encadrado color azul. E agora gustaríame plantexar unha pregunta. Que pensades vos? Existen diferencias entre pesticidas e praguicidas? Realmente, desde o punto de vista científico, non existen diferenzas. É a mesma cosa, o mesmo concepto. Cambia, ou a diferencia, está desde o punto de vista semántico, justamente pola traducción do inglés pesticides, o vocablo pesticides, quedou en Latinoamérica, sobre todo, a traducción pesticida, mentras que en el noso solo, sobre todo, falamos de praguicidas, pero é indistinto. E que quere decir o concepto que está detrás destas palabras? Os pesticidas son produtos tanto orgánicos como inorgánicos que sirven para combater axentes nocivos ou perxudiciais para as persoas, animais ou as plantas útiles, o mesmo o medio ambiente. E cal é a finalidade do emprego de pesticidas? Cales son os obxectivos? De unha banda, a mellora en agricultura e gandería. E, por outra parte, a mellora en sanidade pública. Sobre todo, enfocado en orden a erradicar enfermedades como son a malaria, palurismo, etc. Pero é unha novedade o emprego de pesticidas? Que nos di a historia? Facendo un percorrido, en primeiro lugar, vemos que a primeira aposta escrita dos pesticidas está recollida no papiro de Ebers no século XVI a.C. Posteriormente, en civilizacións máis próximas a nós, os gregos, con Dioscórides, no século I a.C., fala do sufre. Con posterioridade, os chineses, en China, con sus maravillosos sardíns, utilizaban o sulfuro de arsénico para combater os mosquitos. Todos eles, hasta estes intres, eran inorgánicos. E foi a partir do descubrimento da América cando se empezou a empregar orgánicos como a nicotina, que se extrae da planta Nicotiana tabaco. A verdadeira novidade radica na peligrosidade de certos pesticidas no século XX, que son os orgánicos sintéticos.
E cales son as características destos compostos orgánicos sintéticos? En primeiro lugar, son moi bioactivos. Quere isto decir que con unha pequeña dosis poden causar efectos perjudiciales biolóxicos moi importantes. Por outra banda, son lipófilos, é dicir, que poden atravesar facilmente determinadas membranas e alcanzar o sistema nervioso central, o que os fai neurotóxicos. Ademais, son bioacumulables e poden quedar no corpo, na grasa, como almacenamiento durante longos períodos de tempo. Finalmente, despois do emprego durante moito tempo, existen actualmente insectos, mosquitos, que verdadeiramente agora son resistentes. Por todo isto, moito destes compostos están prohibidos actualmente. Imos ver agora as clasificacións que pódense facer destos pesticidas orgánicos sintéticos, atendendo a diversos criterios. E nós imos considerar tres. O primeiro, a estructura química. En primeiro lugar, tenemos os organoclorados, representado fundamentalmente por o DDT. Este pesticida, tan importante agora porque está totalmente prohibido, hubo un tempo, despois da Segunda Guerra Mundial, donde foi moi importante e incluso alcanzou o Premio Nobel de Medicina Paul Miller por su emprego en la erradicación de tifus exantemático no exército de aquela guerra. Posteriormente foron sintetizados os compuestos organofosforados, cuyos representantes están o malatión, o paratión, etc. E finalmente, como pesticidas menos peligrosos, estaría o carbaril dentro dos carbamatos. Tendendo as aplicacións, estos pesticidas orgánicos sintéticos clasifícanse como insecticidas, cando se trata de combatir os insectos, os mosquitos, herbicidas, para acabar, para atacar con las malas herbas, fungicidas, para erradicar fungos, e tamén raticidas para erradicar os roedores. Lóxicamente, na materia de toxicoloxía, temos que abordar a clasificación teniendo en cuenta o criterio da súa toxicidade. Para isto, tenemos un parámetro DL50, que é la dosis letal 50, que quere decir que en estudios experimentais con animais sería a dosis que mata o 50% dos animais. Pois ben, teniendo en cuenta este criterio, se clasifican estos pesticidas en moi tóxicos cando dicho parámetro é inferior a 1 miligramo por kilogramo, en moderadamente tóxicos cando esa cifra está entre 1 e 50 miligramos por kilogramo, e os relativamente inocuos son aqueles que tenen este valor superior a 50 miligramos por kilogramo. Cal é a importancia do emprego dos pesticidas? Imos considerar os seguintes aspectos: as vantaxes e os problemas. Con respecto ás vantaxes, na alimentación va a proporcionarnos unha mellora na cantidade dos alimentos e tamén na calidade, por canto aumenta a conservación dos mesmos. Respecto á sanidade, contribúe á erradicación das enfermedades, paludismo, malaria, filarosis, etc. E tamén, deste punto de vista, o saneamento de persoas e locais, como pode ser hospitales, no medio rural os establos, etc. Dentro das vantaxes, tenemos a conservación de elementos útiles ás persoas. No medio de desenvolvimento da súa vida, conserva
despensas, adegas, donde topamos os alimentos. Por outra banda, conserva tamén as las, libros frente á polilla, e tamén é un motivo de conservación dos mobles a través de cuidado das madeiras. En canto aos problemas, debido á súa bioactividade, poden surgir problemas patolóxicos, procesos patolóxicos moi graves. E, por outra banda, debido á falta de control, poden ser dispersados a zonas que nos son esperados encontralos. Debido tamén á súa persistencia, porque non son biodegradables. Como conclusión, subliñar, no primeiro lugar, a necesidade do emprego de pesticidas para combater a fame no mundo. En segundo lugar, considerar a prevención cara a evitar efectos patolóxicos en seres vivos, abordando do punto de vista da toxicidade a súa avaliación científica, por outra banda, considerando que deben de ser autorizados su utilización a través da legislación, respecto aos traballadores que manexan distos produtos, deben seguir cursos axeitados que prevengan as súas patoloxías e, finalmente, débense controlar os residuos que queden nos alimentos para que o consumidor non contraiga ninguna enfermedade. En definitiva, pesticidas sí, pero con control razoable.